A natureza foi a gran protagonista na presentación da Deputación de Pontevedra nesta edición de Fitur. A presidenta provincial puxo en valor por riba de todo a diversidade medioambiental que agocha a provincia. Nos temos ríos, rías, montes, bosques, praias, temos viñedos ao pé do mar, temos sendas, polo tanto un espacio onde poder facer moitas actividades ligadas ao benestar e onde un pode reencontrarse consigo mismo, non? Sigue o teu instinto, a campaña deste ano da Deputación de Pontevedra quere visibilizar o seu compromiso co medio ambiente e cun turismo sostible, unha aposta decidida polo sector, di a presidenta provincial, sen perder de vista os compromisos da Axenda 2030. Porque para a Deputación de Pontevedra a provincia ten que ser referencia en turismo respectuoso e responsable. Cada vez máis a sociedade demanda que apostemos pola sostibilidade, polo medio ambiente. Os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, a Xenda 2030, marca un camiño que nós queremos percorrer, é un dos nosos grandes obxectivos e tamén o queremos trasladar a todos os sectores económicos, particularmente o turismo, non? Nós queremos un turismo distinto, unha forma diferente de facer turismo que sexa armónica coa natureza. Na presentación en Madrid, a Deputación convidou a regresar ás orixes e gozar do rico patrimonio natural e cultural da provincia. O acto estivo conducido pola actriz Celia Freijeiro, que tamén actuou de embaixadora, canda ela a actriz Jazmín Abuín e o xornalista Xavier Fortes. Eu lles quero agradecer moitísimo a Celia Freijeiro, non? Que é unha actriz que os está no nivel top, exactamente igual que Jazmín Abuín, que está en Amares para sempre e que ademais é unha muller culturalmente moi potente que está en moitísimas actividades, e logo o noso gran Xavier Fortes, non? Que é un gran embaixador da nosa provincia, que nos desayunos da pública, da televisión pública, continuamente está a falar de Pontevedra, non? Ademais deles tamén actuaron como embaixadores pontevedreses varios deportistas de elite da provincia, como Pablo da Pena ou Desiré Vila.